Por cuarto ano consecutivo, os títeres volverán a Rianxo, da man do Festival Titiriberia, que organiza a Asociación Morreu o Demo. Será a semana que ven, do 24 ao 30 de xullo. A cita prevé un total de 24 funcións, a cargo de 17 compañías, chegadas non só da nosa comunidade, senón tamén de fora, con artistas de Cataluña, Euskadi e mesmo Portugal e Brasil. Pero ademais do seu carácter internacional, a cita terá tamén outras novidades. Unha delas será o seu carácter descentralizador, xa que moitas das funcións organizaránse polas distintas parroquias. Pois seguimos apostando, non, por esa descentralización, por levar as distintas funcións ás parroquias, a aproveitar esa vida asociativa que ten Rianxo, non, que teñen as parroquias de Rianxo, que son moi dinámicas, e equilibrando tamén pois con unha oferta máis centralizada, pois aproveitando pois esas infraestructuras culturais que tedes no auditorio e pois tamén como estamos nunha vila mariñeira, con unhas praias onde se poida chegar o público que está disfrutando, non, que está veraneando. Dende o Concello mostráronse encantados en poder acoller un ano máis este festival. Estamos encantados de que un ano máis se poida facer aquí na nosa vila. É un festival que inclúe participación rianxeira no aspecto de asociacións como pode ser Vai de Roda, como pode ser a asociación Os Teatro de Airiños, que cumpre o seu 90 aniversario, ven de cumplir. Na presentación do Titiriberia tamén tomou parte o director xeral da Axencia Galega das Industrias Culturais, Jacobo Sutil, entidade xunto coa Deputación da Coruña, que colabora tamén no seu financiamento. A nosa participación é a través das axudas a festivais que cada ano convocamos na Axencia Galega das Industrias Culturais, no que os títeres, que sempre aproveito estas presentacións para reivindicar tamén como non unha categoría menor dentro das artes escénicas, senón unha outra forma de contar as cousas e que ten o seu valor. Pero ademais das representacións previstas, na súa maioría de balde e destinadas a todos os públicos, a organización do festival tamén deseñou un amplo abano de actividades paralelas, que inclúen charlas, exposicións, escola de títeres ou obradoiros de creación e manipulación de monicreques.